Ola, somos un grupo de alumnas de cuarto de ESO A e B do IES Pedra da Auga en Ponteareas, Galicia. Sempre nos dixeron que o número de Avogadro, que é o número de partículas que hai nun mol, é igual a 6 por 10 elevado a 23. Pero nós non nos conformamos son con coñecer o número. Queremos saber tamén como se calcula e averiguar o seu valor por nós mesmos. Para iso usaremos un par de fórmulas que nos permitirá contar o número de partículas iguais e esféricas que hai en calquera sustancia, sempre que se estendan sobre unha superficie e formen unha monocapa con forma de elipse. A superficie da elipse calcularase multiplicando π polo produto dos dous radios, maior e menor. O número de partículas entón calcularase polo resultado de dividir a superficie ao cubo entre o volumen ao cadrado. Para comprobar a validez destas fórmulas, ímolas aplicar a partículas que se poidan contar a simple vista. As nosas compañeiras contaron cantidades grandes de diferentes tipos de sementes de forma aproximadamente esférica, como chícharos, soya, graus de millo ou de pasta, e usaron as fórmulas para ver se o resultado coincidía co número que contaron. Nesta probeta hai 1100 garbanzos que acabamos de contar. Teñen un volumen de 920 centímetros cúbicos. Ímolos a botar aquí na mesa e facer unha elipse con eles. Despois mediremos os radios para achar a súa superficie. O diámetro grande é de 43 centímetros. E o diámetro pequeno é de 30 centímetros. Aplicando a fórmula de elipse temos que será igual a 3,14 por 10 por 15, o que dará unha superficie de 460 centímetros cuadrados. Aplicando despois a fórmula do número de partículas, dividiremos este número ao cubo entre o volumen ao cadrado, que antes medimos nunha probeta, e o resultado será de 1020 partículas. Sabemos que o número de chícharos que hai é de 1070, porque antes os contamos. E deste xeito comprobamos que a fórmula nos dá un valor aproximado, o número de partículas. De acordo, entón as fórmulas funcionan cunha certa aproximación. Para saber se tamén sirven no caso de que as partículas sexan moléculas, deberemos coñecer mellor a forma e as propiedades das mesmas. A sustancia co que traballaremos é ácido oleico e os nosos compañeiros confeccionaron un modelo que explica a súa forma e o seu comportamento na auga. Isto é un bote de ácido oleico. Como podemos ver, ten 18 carbonos, 34 hidróxenos e 2 oxígenos. Aquí están os 18 carbonos do ácido oleico. Esta parte que ten un oxígeno atrae a auga. Esta parte que non ten oxígeno repele. Aquí faltan 2 hidróxenos porque é unha insaturación. Este foi o modelo que fixemos nós do ácido oleico. Esta parte ten ferro e atrae a auga. E esta parte de por spam e repele. E podemos ver como flota. E esta é a elipse que se forma. Este modelo da molécula de ácido oleico permítenos entender como forma unha monocapa na superficie da auga. Tendo en conta que só os extremos son oxigenados, vemos que son case esféricas. Para eliminar da fórmula o resto das moléculas, dividiremos o volumen que ocupa entre 10. Ben, agora que xa sabemos que podemos aplicar a fórmula, imos a ver o experimento que fixeron os nosos compañeiros para contar as moléculas de ácido oleico. Dado que os resultados serán aproximados, interésanos ver se obtemos un número con 23 ceros, como indica o exponente do número de Avogadro. Bueno, primeiro que imos facer é botar 20 ml de alcohol de 99 e 100 gramos de metadona. Agora imos botar unha gota de ácido oleico. Ahora vamos a espolvorear aluminio en polvo.
Agora botaremos unha gota da mezcla de ácido oleico e alcohol no polvo de aluminio. Eu vou sacar 7 ceros da superficie. A superficie do ácido oleico dando 200 cm². 200 cm² ao cubo son 6 ceros. 2 por 2 por 2 son 8, case 10, outro cero máis. Eu vou sacar 4 ceros do experimento. Polo tanto, como en 20 cm³ hai unha gota, collemos unha gota de ácido oleico, polo tanto, redúcese a unha 20ª parte. Despois, ao botar esta gota en alcohol, volvese a reducir a unha 20ª parte. E ao coller unha gota da mestura de ácido oleico e de alcohol, reduce outra vez a 20ª parte. Polo tanto, son 3 ceros, máis despois 2 por 2 por 2, que son 8, que outro cero máis, 4 ceros. Despois, as moléculas son máis largas que anchas, polo que hai que dividir entre 10. E despois, elevalo ao cuadrado, e entón xa temos 10 ceros. Vale, este é un número verdadeiramente grande, o que nos indica que as moléculas son moi pequenas. Mas o número de Avogadro ten 23 ceros, o que significa que sería aínda 1 millón de veces maior que o número obtido no noso experimento. Entón, que é o que sucede? É que o número con 17 ceros corresponde ao número de moléculas utilizados no experimento, é dicir, un volumen de ácido oleico que é unha 10.000ª de centímetro cúbico, xa que logo nun centímetro cúbico haberá 10.000 veces máis partículas, ou sexa, que xa temos 4 ceros máis. Despois, o peso molecular do ácido oleico é de 233 gramos partido mol, e a densidade de 0,9 gramos partido centímetro cúbico, polo que haberá 300, e xa temos 2 ceros máis, 6 ceros, e sumados os que xa tiñamos, 23. O número de Avogadro é o número de partículas que ten un mol. A partir da fórmula do ácido oleico C18, H34 o 2, podemos calcular o seu peso molecular e obteremos un valor de 282 gramos cada mol. Para saber o volumen que ocupa un mol, dividiremos pola densidade, que é de 0,9 gramos cada centímetro cúbico. E deste xeito, temos que pasar dun centímetro cúbico a un mol de ácido oleico, deberemos multiplicar por 300. Así, incorporamos un par de ceros máis ao noso número, chegando finalmente ao resultado de 23 ceros que concorda co exponente do número de Avogadro, que era o objetivo deste traballo colectivo. Mas o número de Avogadro ten 23 ceros, e iso significa que sería Oleico de 200 cm². E entón, que sería ainda 1 millón de veces maior que o número. A 6,022 por 10 elevado a 23 son as partículas que ten un mol. 32. O 23, me cago en 32. En calquera sustancia, merda. Con forma de elipse. Joder. Da elipse calcularase do pi por o producto